María, ti sabes como funciona o teu cerebro? Non, algunhas veces non funciona moi ben, pero Bueno, eso pásanos a todos, e o que diga que te funciona correctamente, creo que está que moi moi faz errado, unhas eh? Non, non, preguntas. non, pero ti sabes como funciona? Non, pero bueno, hoxe traemos un libro de Juan Castro Rivadulla que se titula A que cheiran as cores? A esperada guía para coñecer o cerebro. Por aí vai eu, eh? A verdade é que é unha edición, bueno, é unha colección nova de Galaxia que se titula Lanterna de Aristóteles, Sobre que vai ciencia. dirixida, efectivamente, vai a ir sobre ciencias, neste caso con ilustracións de Nuria Díaz. Vasme preguntar, a quen vai dirixido? Pois mira, non o sei moi ben. Eu entendo que é para un público adolescente, Adolescente. digamos. Porque moito antes, bueno, supoño que sí, depende de cada rapaz, pero comentábamos hai un momento, haise que parar a Hai miralo con calma, que non? con calma, Pero sí. pon cousas interesantes, porque unha das preguntas, por exemplo, era das que aparecen aquí no índice, está como en catro, digamos que está dividido en catro grandes grupos, que é a máquina máis complexa, creando a realidade, a cabeza non para e o futuro xa está aquí. E unha das cousas que analizan, son malos os videoxogos. Eu creo que non. Eu lino, pero Eu creo que non, pero bueno, a ver que nos di o libro. Temos que ler ese eu capítulo. Ti lino, xa vas de avanzada idea. efectivamente, eu aí xa Deixas sei aí por para onde. que os demais Pero bueno, sabes que leamos e miremos. simplemente Tamén se pode entender un mirar. pouco o que diste, coñezo, entendo o meu cerebro, non entendo como funciona, pero aquí hai moitas preguntas, eu creo que contestadas de xeito bastante divulgativo, que nos poden axudar a entender un pouco ese funcionamento. Pois mira, sabes que che digo? Que de vez en cuando tamén nos ven ben coller libros de ciencia. Que a ciencia, se se sabe divulgar, é moi, moi interesante. Entón, Pois aparte de contos, de ensaios, de novelas, de poesía, que traemos tamén moitas veces, creo que coller algo de ciencia, e sobre todo nesta forma, que se divulgue fácilmente para todos, creo que, que nos ven ben. Repasar eso, o que pasa pola nosa cabeza e por que pasa. Así tamén temos unha forma de ver o mundo distinta, de todo o mundo, o que nos rodea. Así que, Pois María, dites. Moitas gracias por presentarme a que cheiran as cores. Esperada guía, para Claro que coñecer o esperada, porque cerebro. si non sei se o rematar o libro, xa, podemos saber Algo o máis vas responder a o coñecer. título. Algo máis vas a saber. Pois, si eu vou a saber, tamén vostedes. Así que xa saben a que cheiran as cores. Pois lean e vexan.